Nós, os que estamos responsabilizados do histórico edificio natal destas dúas glorias de Ourense, de Galicia e da humanidade, que son don Vicente Martínez Risco e Agüero e don Ramón Otero Pedrallo, sentimos hoxe a máxima emoción estando con todos vostedes, os veciños, os amigos, os admiradores, os paseantes, os transeúntes da Rúa da Paz. Serei moi breve. Esta é a casa de Ourense. Esta é a casa de Galicia. Esta é a casa da cultura europea e universal. Nós estamos ao seu servizo. Desexamos que o que hoxe di a casa, o que fala a casa, nesas pancartas que ven penduradas nos balcóns, que son as palabras que nós entendemos que nos deixaron como guía don Ramón Otero Pedrallo e don Vicente Risco, sexan o roteiro e o norte que guíe os nosos pasos para poñer ao servizo da cultura deste ilustre edificio. Queremos desde xa felicitar aos promotores deste primeiro encontro cívico da Rúa da Paz. Queremos dende xa convidalos a todos para que dende hoxe mesmo, pero desexablemente a partir de mañá, día 30 de outubro, unha data referencial de Ourense, porque é o día en que apareceu publicado o primeiro número da revista Nós, a partir de mañá que se acheguen e que disfruten paseando polas vivendas históricas de Otero Pedrallo e de Vicente Risco, e se pode ser que nos deixen escrita unha opinión, unha suxestión acerca do que vostedes pensan que é mellor facer para darlle un destino a esta casa. Agradecemoslo desde xa e quedan todos cordialmente convidados. Noraboa e moitas grazas.